Estas imaxes dan boa conta da dureza que atizou a borrasca Giselle en Santiago. Poucos paraguas sobreviviron aos fortes refachos de vento que tivemos, sobre todo, ao longo da mañá. Saudos, que tal como está a alerta laranxa decretada pola Xunta parece que estaba xustificada, quedaron suspendidas as actividades ao aire libre. Giselle deixou en Galicia ventos que superaron os 130 km/h e chuvias por riba dos 50 litros por metro cadrado pola mañá. En Santiago notouse e moito a potente borrasca, pero por fortuna só se rexistraron incidencias propias deste tipo de temporais. Pequenas incidencias non foron moitas, como vedes a parte máis forte do temporal comezou esta mañán, non foi pola noite, e hai moita pola pequena polos parques, un árbore grande que cortou o tráfico nun dos viais que sai do Romaño, pero que bueno, que xa está solucionado, xa está retirado, moita tella, un edificio na Rúa Brión que ten unhas fiestras aí que están bailando e outro árbore no Provincial que está ameazando caer sobre o parking e que xa están os bombeiros ali, pero polo resto pois con bastante normalidade. Non debería haber problemas porque ao non é ser outono nin ter arrastres a auga que podan taponar os sumidoiros deberían funcionar ben. O que sí que se vai a notar nos parques, fundamentalmente nos que teñen pendente, sí que hai un arrastre do fino do xabre dos camiños, da acumulación de auga, que sí que se pode notar algo de erosión, pero polo resto, pois, zafamos bastante ben. En clave municipal, hoxe coñecimos unha moción que vai defender o PNG no pleno ordinario de mañá. A iniciativa está relacionada co Centro de Recursos para as Asociacións Veciñais. O Bloque quere que se amplíe o material que lle presta a estes colectivos para distintos actos. No 2006 creábase un centro de recursos para as asociacións veciñais e sociais da cidade co obxectivo de contar con grellas, carpas ou cadeiras para prestarllas en festas ou actos. Un fondo que nunca se renovou e que 12 anos despois está esquecido. É por iso que o Benga quere que se amplíen eses recursos e se revise o seu regulamento. A experiencia práctica, por exemplo, o que demostra é que o sistema que ten o Concello de Santiago de prestar, por exemplo, carpas a asociacións de veciños, é terrible, non? Porque ao final prácticamente xa a precios de mercado para as asociacións, non? Porque se ao final prestas a carpa, pero hai que contratar unha empresa para montala, para o seguro e para non sei que máis, pois ao final... O Bloque tamén solicitará na moción que defenderá no pleno ordinario de mañá un cambio de modelo no funcionamento da Casa das Asociacións de Cornes. Ahora mesmo está abrindo só de mañá. Alguén se pensa que un centro destinado para as asociacións, para ser o centro de recursos, pode ter un horario funcionarial no sentido de mañá. É unha boa mostra. Entón, ese centro incluíse nos pregos da rede de centros socioculturais. Unha rede que, como sabedes, leva nada máis que 2 anos sin contrato. Nós o que pedimos é que se revise xa no inmediato horario, funcionamento e demais. Rubén Cela quere que Compostela Aberta copie o Concello de Zaragoza, que vende sacar a concurso a xestión dun fondo de recursos moi completo. Xa se achega a Semana Santa e as propostas culturais e de lecer para este tempo. Hoxe presentouse a programación de San Martiño Pinario, que ofrecerá música, visitas guiadas e que permanecerá aberto nun horario máis ampliado. O Mosteiro de San Martiño Pinario quere ter un papel importante dentro da Semana Santa, contribuindo a dinamizar a cidade nesta época. Hoxe coñecemos a súa programación e iniciativas, como a apertura nun horario máis amplo dende o día 24 ata o 1 de abril. Tamén se incrementarán as visitas guiadas ao conxunto do Mosteiro. O programa inclúe 3 concertos. En el recinto de la iglesia serán 3 los conciertos que se podrán disfrutar los días 24, 30 y 31 de marzo. El primero de ellos será el de la Sinfonieta de Ponferrada, que es la Orquesta Sinfónica de Ponferrada y el Bierzo, formada por más de 50 músicos. El día 30 escucharemos al joven organista David Maceira con un programa de música religiosa que nos situará en la solemnidad litúrgica del Viernes Santo. A terceira cita musical consiste na presentación por primeira vez do Cuarteto de Cordas San Martiño Pinario, que nace como formación estable e con vocación de seguir medrando. As entradas van dos 7 aos 9 euros. Tamén se pode visitar a exposición El Apóstol Rivera. Propoñémoslles agora unha curiosa iniciativa na que poden converterse en detectives. Falamos da Semana da Novela Negra do barrio de San Pedro, na que os que queiran terán que resolver un misterio.
Veciños e comerciantes de San Pedro volven innovar co obxectivo de dar vida ao barrio. Así, entre o 6 e o 15 de abril celebrarán a Semana da Novela Negra con distintas propostas de dinamización vencelladas a este tipo de literatura. A actividade estrela consistirá en resolver o caso da desaparición de Emilio Bugallido Matalobos. Ata 20 locais da zona contarán con pistas que axudarán os participantes a resolver o misterio. Temos un relato onde transcurre todo no barrio de San Pedro. A verdade é que é un relato ficticio, pero moi... ten aí unha serie de personaxes moi verídicos, e además o tipo, bueno, o que é asesinado, a verdade que todo o mundo tería un pouco de senreira, non? Aí sí, é moi bon. E nada, entón, dicimos, vale, para sobre este relato, dividímolo en 10 anacos, onde están eses 10 anacos. Hai 5 anacos distintos en cada establecemento. Entón, a xente tendrá que ir por todos estes establecementos para compoñer todo o relato. A actividade arranca na librería Pedreira e o primeiro que resolva a misteriosa desaparición terá un premio formado por unha cea, un agasallo e vales de desconto para distintas tendas do barrio. Ademais disto, haberá charlas e coloquios en torno á novela negra. Tamén haberá actividades para os máis pequenos. Continúan os actos de conmemoración do Día Internacional das Mulleres. Onte foi o Museo do Pobo Galego quen quixo celebrar o 8M. Foi cunha mesa redonda que xirou en torno á fenda de xénero no desenvolvemento das TICs. Para conmemorar o Día Internacional das Mulleres, o Museo do Pobo Galego organizou unha mesa redonda na que se afondou na fenda de xénero no desenvolvemento e aplicación das TIC. No encontro moderado por Encarna Otero puxose de manifesto esta disparidade que, dixeron, manifestase dende os ciclos educativos nos que as mulleres son minoría á hora de escoller módulos tecnolóxicos. Nesta charla participaron Luz Ramos, xefa do Departamento de Tecnoloxía do Instituto de Brión, Carmen García, doutora en Enxeñería de Telecomunicacións, e Sonia Lois, enxeñeira técnica industrial. A música correu a cargo de Son Elas. Seguimos en clave de xénero porque onte presentouse na libraría Lila de Liliz a obra Pioneiras do Deporte en Galicia, de Cristina López Villar. A publicación auspiciada dende a Deputación da Coruña pretende recuperar a memoria de grandes deportistas galegas moitas veces esquecidas. Rescatar do esquecemento as mulleres que foron precursoras na práctica deportiva. Ese foi o obxectivo da investigación realizada por Cristina López Villar ao longo de 7 anos e que se converteu no libro Pioneiras do Deporte en Galicia. Onte foi presentada a obra na libraría Lila de Liliz, unha publicación apoiada pola Deputación da Coruña, na que se fai un percorrido por moitas das prácticas deportivas que tiveron mulleres como protagonistas ao longo do século XIX. Para recompilar todas estas historias, López Villar analizou distintas fontes históricas, recolleu testemunhas de algunhas das súas protagonistas e debullou así a historia contemporánea do deporte feminino galego. Santiago será a capital da poesía grazas á primeira edición do festival Alguén que Respira. O certame, que se vai celebrar do 21 ao 24 de marzo, traerá o principal a poetas como María Xosé Queizán, Olga Novo ou o Niño de Elche. Entre o 21 e o 24 de marzo, o principal encherase de poesía grazas á primeira edición do festival Alguén que Respira. O certame coincide coa celebración do Día Mundial da Poesía e pretende dar visibilidade a unha disciplina literaria que goza de boa saúde en Galicia. Liberar esa palabra a que se facía referencia e ao mesmo tempo tamén visibilizar aqueles autores e autoras que xa con obra publicada necesitamos cada vez máis de lugares de encontro, lugares de intercambio de idea e de proxección a través da palabra. O festival arranca o día 21 con María Xosé Queizán e deixarán os grandes nomes da poesía como Estíbaliz Espinosa, Olga Novo ou Raquel Lima, ata 36. Poetas tan singulares como María Sevilla, que é unha poeta punk catalana, como Andrew Macmillan, que é un dos renovadores desde o ano 2015, en que publica Physical, se convertiu nunha revelación da poesía británica e que por primeira vez vamos a traducir o galego, porque o festival tamén aposta por cubrir espazos nos que podía haber unhas certas limitacións, como por exemplo os vínculos ca literatura británica. Todas as actividades serán de balde, previa a retirada de invitación no propio Teatro Principal. Se están pensando cambiar de coche, achéguense esta fin de semana ao Recito Feiral de Amio. Ali terá lugar a terceira edición do Caraulet Santiago, cunha oferta de preto de 400 vehículos dunhas 30 marcas distintas. O terceiro Salón Caraulet Santiago arranca o vindeiro venres pola tarde e prolongarase ao todo domingo cunha ampla oferta de vehículos seminovos e kilómetro cero. A feira terá lugar en preto de 5.000 metros cadrados no recinto de Amio e poránse a venda preto de 400 coches.
son 4.500 metros cuadrados de exposición, e no que, bueno, pois vamos a ter a oferta de a maior parte dos concesionarios de automóviles presentes na cidade, todos eles pois ofertando o que hoxe está máis de moda, que son os vehículos de kilómetro cero e vehículos seminovos con poucos kilómetros, que o que máis está a abundar no mercado. Estarán presentes preto de 30 marcas e os organizadores prevén ter un volume de negocio de 2 millóns de euros e máis de 10.000 visitantes, unhas perspectivas que se sustentan nos últimos datos de venda de vehículos feitos públicos. Así, no que levamos de 2018, creceron as vendas case un 4% no sector. Saibamos logo se imos continuar con tempo inestable nos vindeiros días, unha información que nos achega Meteo Galicia. O xoves agardanse ceos cubertos con chuvias persistentes pola mañá, xa con chubascos intermitentes pola tarde, localmente treboentos. As temperaturas sufrirán un moderado descenso e o vento soprará moderado de compoñente oeste. O venres a xornada virá marcada por intervalos anubrados con chubascos máis frecuentes na metade oeste, ocasionalmente acompañados de sarabia e aparato eléctrico. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de compoñente oeste moderados. O sábado agardanse intervalos anubrados con algúns chubascos pola mañá remitindo progresivamente. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios e as máximas estarán en lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable en xeral. O xoves en Santiago teremos unha mañá de chuvias con ceos anubrados pola tarde con chubascos. As temperaturas irán dos 7 graus de mínima aos 13 de máxima e os ventos soprarán do oeste moderados. No venres teremos unha xornada de ceos anubrados con chubascos. As temperaturas descenderán tanto as máximas como as mínimas e os ventos soprarán do sudoeste moderados. Para o sábado agárdanos unha mañá de ceos anubrados con chubascos que remitirán pola tarde, quedando os ceos anubrados. As temperaturas continuarán nos mesmos valores e os ventos soprarán de dirección variable. Imos xa ca nosa axenda cultural con moitas actividades para o seu tempo de lecer. Estas foron as noticias do Mércores en Santiago. Quedan agora cos debates de Correo Televisión con Silvia Castiñeiras e os nosos representantes municipais que hoxe falarán da municipalización da hora e do guindastre. Nos volvemos mañá con todas as noticias da cidade. Que pasen unha feliz xornada.